imos darlle a benvida aos nenos e nenas de terceiro de primaria. Isto comeza a coller calor, e de que maneira? Dígoche eu, prepararemos para unha actuación totalmente diferente. Da man destas rapazas e rapaces. Van interpretarnos un playback do grupo ACDC que se chama Thunderstorm. Levantade o cu da